A programación cultural que organiza o Concello de Poio para as Letras Galegas deste ano inclúe conferencias, teatro e a exposición Cantámola en Galego. O programa, elaborado en colaboración co SCD Raxó, desenvolverase no Centro Cultural Xaime Illa dende este venres a toda a semana que ven. Iniciamos estas actividades o venres día 13 cunha exposición Cantámola en Galego, gracias ao Concello de Pontevedra, que poderá visitarse ata o 18 de maio. Este mismo día teremos un contacontos a cargo polo Correo do Vento, falándonos e falándolle aos pequenos do noso Concello sobre a figura de Florencio Delgado Gurriarán, que é a persoa a que está dedicada ás letras este ano. Ademais, este ano Poio vive unha edición moi especial do certame literario Xaime Illa Couto, que celebra o seu 30 aniversario e faino ademais acadando unha participación moi elevada. Presentáronse máis de 170 textos, algúns mesmo chegados de países como Suecia ou Alemaña. Un premio que, como decía antes, este ano fai 30 anos e que, que este ano en concreto tuvo unha gran aceptación, hubo un total de uns 170 traballos, co cal, pola miña parte, e supoño que pola parte da cultural e das persoas que forman o Consello Municipal de Cultura, estamos moi contentos por esta difusión e porque este certamen chegase incluso máis alá das nosas fronteiras. Para nós é unha satisfacción persoal ver que ano a ano este evento vai gañando en calidade e en participación, sobre todo participación. Isto é un mérito que hai que reconocerlo a Concelleira de Cultura pola súa implicación, e o propio Concello de Poio no esforzo que fai. A entrega de premios terá lugar na tarde do propio Día das Letras Galegas e inclúe unha conferencia a cargo da xornalista e escritora Sara Vila, gañadora do premio Illa Nova Narrativa en 2021 pola súa primeira novela 8 días sen Eva Cortes. O programa rematará con outra charla desta volta o día 19 da man de Miguel Seixas da Fundación Castelao.